Durante anos, a pregunta "que queres estudar?" parecía ter unha resposta clara: carreira ou carreira. A universidade era a gran aposta para construir un futuro profesional, mentres que a FP cargaba co prexuízo de ser a opción de quen non valía para estudar. Pero o mercado laboral deu un xiro. Hoxe, a formación profesional vive o seu mellor momento. O auxe da FP tamén se reflicte nos números. Galicia superará por primeira vez as 50.000 prazas de novo ingreso e incorporará 44 novas titulacións. Entre as novidades, destaca o primeiro dobre ciclo internacional de FP nun centro público de España. Tiña un amigo que estaba aquí xa e recomendoumo, entonces apunteime e de momento está indo ben e está me gustando. Non son capaces as empresas a encontrar xente con coñecementos, con capacidade, con ganas de traballar. Entonces isto, eles das prácticas, hai máis empresas demandando rapaces que rapaces temos para ofertar. Precisamente a inserción laboral é un dos principais reclamos para facer hoxe en día unha FP. É máis, ata hai quen atopa precisamente na formación profesional a oportunidade que non lle ofreceu a súa titulación universitaria. En criminoloxía non atopei traballo diso en Galicia, así que optei por un ciclo, que eran 2 anos, así rápido e con máis saídas. E ollo, Galicia xa conta coa materia prima que buscan as empresas, o talento. Tanto é así que SAIC xa estivo tanteando o alumnado dos ciclos vinculados á automoción para a súa futura planta. Unha formación profesional que ten ademais moitas saídas, non? Moitas opcións para os rapaces, Bernardo. Sí, de feito, o próximo curso superaránse por vez primeira as 50.000 prazas de novo ingreso, 40.000 en modalidade presencial e 10.000 a distancia. Haberá 159 ciclos, 33 másteres e 27 títulos de alta especialización e segue gañando peso a FP Dual, a que combina a formación na aula e tamén pois experiencia directa en empresas. Vexamos, sanidade, informática, administración ou electricidade e automoción seguen a concentrar a maior parte da demanda. E como novidade, Galicia contará co primeiro ciclo superior internacional galego-británico nun centro público de España, no Instituto Fernando Birch da Coruña. É o de desenvolvemento de aplicacións multiplataforma, pero xunto ás titulacións máis coñecidas, tamén temos opcións moi singulares aquí en Galicia, como xoiaría artística, escultura aplicada ao espectáculo, banda deseñada, ademais de ciclos ligados ao mar e á terra, como acuicultura, navegación e pesca de litoral ou vitivinicultura. De cara ao futuro, medran as especialidades en ciberseguridade, intelixencia artificial, animación 3D e enerxías renovables. Ou tamén electromecánica, do que tanto falamos esta semana co proxecto de SAIC. Outra opción a barallar, rematada a pau, Belén. Pois sí, a verdade é que estes días estivemos vendo como moitos alumnos, como moitos estudantes galegos presentaban as probas PAU para acceder á universidade, pero ben é certo que cada vez son máis os estudantes que deciden directamente vir a ciclos de formación profesional, como por exemplo neste no que estamos agora mesmo no Instituto A Xunqueira daqui de Pontevedra. Adrián, que tal? Ti eres aquí profesor, contame que están facendo agora estes rapaces e de que eres profesor ti? Bos días, pois eu son profesor de primeiro de ciclo medio de electromecánica. Este alumnado agora mesmo encontrase nun taller de motores e están facendo unha serie de comprobacións e reglaxes nos motores que podes ver aquí ás nosas costas. Así que estás notando que cada vez hai máis estudantes que optan por este tipo de formacións? Sí, cada vez vemos que hai máis demanda por parte do alumnado de facer as formacións profesionais. No ámbito da automoción é certo que hai poucos profesionais e buscan unha formación rápida, eficiente, acadar coñecementos e unha incorporación ao mercado laboral cunhas competencias medias altas. Sí. Acabamos agora de saber que o grupo SAIC automobilístico chinés vai ter aquí en Galicia unha das súas sedes. Isto entendo que é moi bo para vos e tamén para os vosos alumnos. Correcto, tanto para o sector da automoción, para o profesorado e en especial para o alumnado. Fálase de que vai haber entre 2.000 e 2.500 prazas ou postos de traballo nesa fábrica de forma directa. Entendemos que as empresas subsidiarias e auxiliares asentaránse tamén pola zona e nos
nos demandarán alumnado altamente cualificado para poder traballar nelas, polo cal sí que consideramos como moi boa noticia. Moitas gracias por aquí dous dos alumnos. Que tal vos días? Por que decidiches ti pois apuntarte a facer este ciclo e non, por exemplo, acceder á universidade? A ver, supoño que ao final todos vimos polo mesmo, sempre polos coches, que é o máis xeral, pero eu penso que máis ben, vindo de pequeno, algo de sempre chamou un pouco de poder tocar. Temos a oportunidade agora de poder tocar as pezas, poder tocar os motores, e sempre me chamou así un pouco para poder empezar. Moi ben, moitas gracias. E por aquí temos tamén a Antía bo día, e ti tamén estás cursando aquí este ciclo porque sempre che gustou desde pequeniño o tema dos motores, pero tamén porque queres rapidamente ir a traballar. Sí, efectivamente, eu quero ir rapidamente a traballar, a dedicarme a isto da miña vida, ir á competición e poder dedicarme a este mundillo. Moi ben, pois moitas gracias. Paréceche se te acercas aquí por aquí e me ensinas a min un pouco de que vai isto? Compañeiros, quedome aquí ca rapazada aprendendo un pouco sobre motores.